Hola amigos, internautas, lectores de lavozdeGalicia.es. Son Lucía Pérez, a próxima representante de España no Festival de Eurovisión, a primeira galega que vai ir a Eurovisión. Dende aquí, dende a miña maravillosa terra, dende o Incio, bueno, vou facer un cachiño da canción que vai con todo o cariño para todos vos. Así que a ver se vos gusta. Y ahora que me quiten lo bailao. Y ahora que me quiten lo bailao. Na cara estou contenta, estou feliz de vivir esta oportunidade única. E, bueno, pois vou aproveitar ao máximo, pero, bueno, estou realmente moi contenta con todo. Estaba estudiando en Oviedo, quedábame, además, nada, o práctico, dúas asignaturas para acabar a carreira de pedagogía, e, bueno, pois, eso trúncase todo, non? Pasa a hora de que eso pasa a un segundo plano, non o vou olvidar, seguramente acabareina, pero eso de non ser recoñecida e empezar a ser recoñecida ahora pola rúa e polos sitios, pois cambiache bastante, pero, bueno, de todas formas sigo sendo a mesma Lucía de sempre. Cosa curiosa é que, pois, xusto unha semana despois de pasar todo, iba no aeropuerto ás 9 da mañá con gafas, que eu estou con lentillas, que non teño gafas, iba sin maquillar, con as prisas, e dice unha señora, ai, non mo digas, de que te conozco, díceme, de Eurovisión. Entón, bueno, pois que é curioso que realmente nunhas circunstancias que son un pouco que non é a imaxen que a xente que ten, non? De verme maquillada, preparada na televisión, e que me sigue recoñecendo. Entón, bueno, pois isto é moi bonito. Sobre todo preparando a posta en escena, do que vai ser a propia actuación no festival, a escenografía, a promoción non só aquí en España, que é a máis importante fora de España, en Europa, que precisamente marcharémonos a Zúrich, estaremos por Londres, Ginebra, en Alemania tamén aproveitaremos para marcharnos uns días antes, e sobre todo coller o apoio das colonias galegas, que son moi importantes por Europa, e a ver se collemos puntos e nos botan máis a Quiro. Eu sempre admirei a Ana Quiro, aparte de que sempre ela coincidimos cando eu estaba empezando, e sempre me dixo, tú, nena, sigue traballando porque ti o vales, loita moito, aínda que este mundo sea moi difícil, loita porque o vas a conseguir. Realmente unha das felicitacións moi emotivas que me pasaron cando me pasou todo isto foi precisamente pois a familiares da Ana Quiro que bueno, pois que se alegraban moitísimo, e oxalá sexa sucesora de Ana Quiro porque foi un icono galego, un icono non só de Galicia, senón tamén de moitas partes do mundo, e bueno, pois é unha persona que admiro. Mira, un consello moi bon que me dá o meu produtor Chema Purón, que é a persona que me está acompañando, bueno, pois de fai 8 anos que levo xa de carreira, non? Que isto non ven porque sí. Sempre me dice que as críticas boas non as crea, e das críticas malas aprende delas. Eu creo que ese é un moi bon consello. Lóxicamente, claro, estamos nun momento moi bonito, que a xente está contigo, que te apoia, que tamén tes as críticas malas, pero que este mundo é moi inestable, despois logo volverá a haber momentos baixos, que a xente non estará tanto contigo, e que iso hai que telo sempre moi presente porque é o que che fai estar sempre aquí na terra e non irte moi lonxe dela, porque o Ince somos un pobo moi pequeno e realmente apóiame moitísimo, imagínate, ven estar volcados cos teléfonos e con todo, realmente é moi bonito, además que volver, non? Cando volves e que te abrazan, pero esas son as partes bonitas de todo isto, non? Non, moi querida. Vos podo adiantar, porque isto é un equipo, eleva moito Televisión Española, e, bueno, pois sempre queren dar as primicias e dar como cousas por máis para darlle máis bombo ás cousas que están pasando. Si que sei que estamos preparando a posta en escena, que vai ser unha posta en escena moi alegre, que é o que pide a canción, que é moi positiva, e bueno, pois de momento pouco máis. Tamén estamos vendo o do vestido, que moita xente me pregunta, e sempre dixen e digo
que ojalá poda ir de moda galega, así que aí estamos baraxando moitas ideas. O bon de todo este paso, que é un paso moi importante nesta carreira que estou facendo, é o antes e despois de Eurovisión. Eurovisión sabemos todos o que é, aí xogan moitos factores que aí en xogo, bueno, o importante, independentemente da posición que demos, eu o que quero é que se leve unha boa imaxe de España, que fagan unha boa actuación, e do resto xa virá o que teña que vir. E o máis importante é eso, despois do 14 de maio, que esas portas que se me abriron, que a siga mantendo, que a siga traballando, que siga loitando e poda dentro de estar 5 anos, 6, 10, 12 aí no mundo da música, que é o que quero facer, non? Que esta carreira de moitos anos. Pois moi ben, porque en Semana Santa sale ese disco que vai salir a nivel nacional, colleu no a editorial discográfica Warner Music, e bueno, pois moi contentos. Eso tamén é importante porque así xa eso de ter o disco en Sevilla e ter o disco en Madrid e en Coruña, pois eso dá moito gusto, non? Ojalá que fagamos tamén promoción un pouco por distintos sitios de España, e bueno, pois sí que para Semana Santa xa está no mercado, estamos moi contentos co diseño, coas cancións, como quedou o repertorio e todo el, así que bueno, a ver se a xente lle gusta, tanto como a min.